Non sabemos se o adestrador do Racing de Ferrol, José Manuel Laira, copiará a forma de defender do Bergantiños. Intentarono con 5 atrás e unha defensa agresiva para que o Pichichi Joselu non marcase. O que non conseguiron foi evitar o triunfo do Compostela, o 7º nos últimos 8 partidos. Durante o primeiro tempo, a boa labor defensiva dos de Carballo provocaba un partido trabado onde a máis clara tiña Manu Rodríguez con este disparo que se ia desviado. Pero para a segunda parte ian cambiar as tornas. O diluvio favoreció o Compos e no segundo minuto tras a reanudación o centro de Joselu despexa un mal cara diante Dani Varela, a bola cae a Mariño e o mediocentro santiagués marca. 1-0 para o Compostela que rompió o muro dos de Carballo. Na seguinte xogada, balón que lle chega a Jimmy, que encentra como poda a área, e Cardelle que marcan propiamente atrás non entenderse con Dani Varela. Mala sorte para o Bergantiños, quen se encontraba con 2 goles en contra aos 10 minutos para a reanudación. A partir dese intre, o Bergantiños íase arriba e iso daba a oportunidade a Joselu de marcar a contra, pero o seu lanzamento finalmente íase fora. O Bergantiños seguiu intentando e a última do partido tiña a Gueri, pero disparaba frouxo as mans de Adrián. O Compostela, que se afianza en postos de playoff, e o Bergantiños, que se funde un pouco máis na táboa.